Ola, nós somos Ainhoa, Alex, Cristian Pazos e nós vamos presentar agora o noso compañeiro Cristian Pazos explicará vos os satélites. Ola, moi boas, como ben dixo a miña compañeira Ainhoa, eu sou Cristian Pazos e vou vos explicar os satélites. Un satélite é un pequeno corpo rochoso, opaco e celeste sin luz propia, o cal orbita alrededor dun planeta. Saturno é o planeta con máis luas principais, un total de 9. Agora a miña compañeira Ainhoa vai vos explicar as luas. Ola, eu sou Ainhoa, como ben dixo o meu compañeiro Cristian, e vou vos explicar as luas. A Lúa é o noso satélite, que é un corpo rochoso. A Lúa ten dous movementos, o de rotación que xira sobre si mesma e o de translación que xira alrededor da Terra. Estes dous movementos duran os dous 28 días. A Lúa ten 4 fases: a lúa nova, lúa chea, cuarto crecente e cuarto minguante. Tamén hai unha eclipse lunar, que é cando a Terra se interpón entre o Sol e a Luna. Agora, o meu compañeiro Alex explicará vos os planetas. Ola, eu son Alex e vou vos explicar os planetas. Un planeta é un obxecto astronómico con forma de esfera o suficientemente grande como para ser redondeado pola súa propia órbita. Actualmente hai 8 planetas no sistema solar, porque dende 2006 Plutón, descubrido en 1930, parou de formar parte polo seu tamaño e agora é un planeta anano. A Terra e os demais planetas teñen dous movementos, un de rotación que xira sobre si mesma e un de traslación que xira alrededor do Sol. O de rotación tarda 24 horas e o de traslación tarda 365 días e 6 horas. Esta representación de satélites.